Hola, chavalada. Nas últimas eleccións que non se fixeron por culpa do coronavirus. Coronavirus. Shit is getting real. Iba a facer reacción a todos os vídeos de campañas e dos diferentes partidos que se presentaban, mas só me deu tempo a facer o do PP, que xa tiña Galicia te es mucho. Galicia te es mucho, cho digo eu. Se tiñe movidero solo. Oxe, para evitar que me volva a pasar iso, por si se volven a cancelar polo repunte así da pandemia, pois bueno, facer todo o mismo vídeo e xa acabamos antes, vale? Pensei en facelo por orden alfabético, por orden de representación, por cosas así, pero mire, bueno, facelo na orde, no que me dé a... Así que vou empezar co de Ciudadanos, é así, eh? Alguns deste xos vin, desgraciadamente. Vamos a velo. Ajá, unha bicicleta, así, mira, xa así a presión ás rodas. Así, engrasada, unha máquina, temos todo a punto. Ah, e está ainda en gallego, ainda por encima. Témolo todo a punto, mi mae. Xa se están así lucindo. Para comenzar esta carreira aonde? Onde hai de ir? Onde partides? De onde partides? De ningún sitio. Ajá. Seu pai era o Indurain, o da candidata, ou algo así. Ciudadanos, ok. Pois xa está. Isto é todo, xa non hai máis. Ah, que de feito, en Galicia así chamanlle Ciudadans. Pero aquí puxanlle Ciudadanos, xa, mira, yolo. Esta xente tampouco non pinta moito aquí, porque... Welles can I say? Agora temos o do Partido Comunista. Sabíades que o Partido Comunista en Portugal ten 12 representantes así no Congreso ou no Parlamento, como lle chaman ali en Portugal? E aquí, nada. Que está facendo mal o Partido Comunista da Terra Galega? Temos así, non? Que está facendo mal o PCTG que está facendo de PN en Portugal? Vamos a mirar o que seu spot. Nos somos que producimos cada día a riqueza do país. Somos quen coidamos a saúde. Certo, eh? Quen preparamos as futuras xeracións. Eles acumulan fortunas a costa do noso traballo. Recortan e privatizan. Aí está ese rei, ese feixón. Aí co narcotráfico. Unha Galiza para a clase obreira, porque só o pobo salva o pobo. Vota comunista, vota PCTG. Bueno, a ver, non está mal. O sea, xa podería ser de para Galiza, como podría ser para Córcega ou como podría ser para Ulan Bator. Xeral, bueno, quitando que puxeron aí a Feigón co seu amigo narcotraficante, pero pouco máis, o sea... Agora vamos a mirar a uns señores que van a dar a sorpresa nas eleccións. A Marea Galleguista. Van a dar a sorpresa, non sei se para ben para mal, pero unha sorpresa van a dar. Aí, borrimo aí na choia, a nosa xente. Está aquí. Industria, sustible verde, mano rural, construindo o país. Aí está a Ponte de Catoira, esa do tren. Ese Pancho Casal. A verdade, bueno, a ver, home, cada un ten o seu nome e non ten que facerlle, pero non sei se me inspira a maior confianza así un señor que se chama Pancho. Pancho Panza, como era o de Quijote, Sancho Panza, non era Pancho. Bueno, ainda así. É unha opinión persoal, é así, porque son un prexuicioso de merda. Bah, a ver, non, está bonito, a ver, visualmente, pero son moi bonitos esta jola. Está bonito, a mí gústame. Apa, esa Marea, unha máquina, a ver se volven a disolver. Agora vamos a mirar o de En Común Podemos, a nova En Común Cosa. En Común Cosa creo que normalmente como se denomina. Vamos a mirar a ver que poñan. Feijóf? Mira, xa... Non me cunde moito así, xa, a ver, que non son eu o máis indicado para decilo, pero isto de usar todo o tempo en plan cousas en inglés para facerte así culto e guai, en plan como fala a xente nova, pois un pouco... Poñer Galicia... A Esquerda Unida. A ver... Bueno, a ver, tampouco non está mal, non? A ver, parece un pouco eso, o de poñer cousas en inglés así para facerte así guai, así innovador, tal, non sei, que parece un pouco... Que non son o máis indicado, que uso catro anglicismos en cada frase, pero estamos tan... Especialmente non, porque tamén falan gallego como lle cadra. Pero estamos tan preocupados así por non usar castelanismo, e así, pois estamos usando cousas en inglés
nas campañas electorales para Galiza, non sei, pois un pouco fora de lugar, que estén así, que se foquen en plano recortes e así sobre todo de sanidade e tal, que veñen aquí a decir, non sei, que é o goberno, agora estes podemitas non invierten en sanidade, así, levan 15 anos, bueno, 15 anos non, 10 anos recortando por todos lados en sanidade, pero que isto é un anuncio electoral do teu partido, non de oh, Feijón chungo, a ver está, obviamente non se pode ignorar iso, pero, coño, o sea, séntete no teu partido. Agora vamos a mirar o do PSOE este, o do PSOE, o PSOE este. Non sei como se di, PSG, Partido Socialista Obreiro de Galicia. Galicia quere progresar. Unha nena guapa, rubia, raza aria, non inclusión racial, xa empezamos mal, non inclusión racial. Hai outra Galicia. Aquí. Puxeron os subtítulos e así para a xente que non pode escoitar. En gallego. Señores, si de COVID ese. Xogámonos o futuro. E queremos reconstruir Galicia sen que ninguén quede atrás. Pero para que conte, bueno, eso... todos contamos. Porque recortar na sanidade. Este señor parece demasiado Abascal. Porque as residencias non poden ser máis un negocio. Porque o PP quere entregar o futuro da universidade ao sector privado. Para traballar pola igualdade, hai que creer nela de verdade. Porque foi un goberno progresista o primeiro que pensou nos autónomos. Precisamos dun goberno que priorice nas persoas. O noso compromiso é defender a sanidade pública, fortalecer o estado de benestar, desenvolver unha nova política económica que xere oportunidades. Somos o cambio con garantías, o cambio no que se pode confiar. Faino por Galicia, faino por min. Faino por Galicia, faino por min. Faino por Galicia, faino por min. Ese pavo super pepero. Faino por min. Faino por Galicia, faino por min. Faino por Galicia, faino por ti. Por ti non fajo nada. Por min pode ser. Bre, primeiro hai que sabarse el culo, despois xa mirar polos outros, se lle cadra. No, ao final non mirar por ninguén. Bueno, a ver, está ben. Está decente, non? Non ten así nada así moi malo, é así. A ver, o señor, a mí, mira, non conozco nada personalmente Gonzalo Caballero, pero dame un pouco de medo, que se, porque ten un sorriso un pouco creepy. Así, dá un pouco de chaki, boneco diabólico, é así, pero bueno. A ver, está ben, en plan, dixeron así dos recortes, tal... A ver, en 30 segundos tampouco non podes decir moito máis. Ah, ainda que tiñan outro que era como super, super, super alarmista. Era como en plan, chun, chun, chun. Espera, creo que teño por aquí, espera, mira. Pública galega non é un xogo. Oh, un momento. Cada recorte, cada cama. Cada así como en plan, oh, mi má, todo mon feo. Feo tal, tal, non sei que. Poñendo en perigo cada día a calidade asistencial do noso sistema sanitario e arrastrando as nosas e os... Isto é así un pouco na liña o que fixeron oficialmente Orden Común Podemos, pero claro, agora fixeron un máis así como en plan institucional, baleiro e tal, dicindose que atrocou así polo aire e listo. Bueno, agora imos a mirar o do BNJ, é así. Que, a ver que poñer, con Ana Pontón, unha Galiza nova. Unha nova Galiza. Pois que aposte vale, pola igualdade. Para min, dereitos aí de mariquitas. Que talento da xente nova. Talento. Que defende un rural vivo. Que invista en I+D. Innovación. Que poña no centro a saúde, a dependencia, a educación, a vida das persoas. Con emprego, para ter futuro aquí. Para min, un país que avance, moderno e cunha muller presidenta. Unha Galiza viva, forte e con futuro é unha nova Galiza. O 12 de xullo, vota a Ana Pontón. Vota BNG. Bueno, a ver, o do BNG, a ver, está moi ben. Bueno, pareceme moi ben, así que, o sea, que presenten a unha muller en plan para de candidato a presidencia e tal. A mí personalmente, pareceme que intentan explotar un pouco demais, en plan unha muller presidente e tal, que está ben. Que como, a ver, relax, o sea, unha muller, o sea, se está. Claro, que isto é como, non me acordo en que eleccións fora, que o PSOE, as eleccións que non valeron para nada xerais, que presentaban 4 mulleres como cabeza de lista polos 4 provincias de Galicia, e decían, temos unha candidatura feminista, feminista. Pavo, por levar mulleres non eres feminista, o sea, moi ben que leves 4 cabezas, o PP tamén foi o mismo, levar 4 cabezas de lista mulleres, que como en plan,
Pero a muller non é feminista, o sea, moi ben que este que intentes explotar así o tirón comercial do feminismo e tal. Ah, e tamén vi que moita xente lle criticaba o do BNJ en plan enfocarse tanto en plan na figura de Ana Pontón. Eu creo que está ben, eu creo que a xente que lle cunde así personificar así os partidos, porque claro, a xente que está así metida na política, que xa conoce todo o mundo, xa sabe este, onde se vai, onde se move, pero a xente que lle axuda, en plan, creo que lle axuda a posicionar aos partidos ter así unha representación visual de alguén, que sexa Ana Pontón, que é esa imaxe e tal, e que sexa unha muller, pois sí, creo que é boa elección, que axuda, eu creo que axuda. En canto a este, pois foron os únicos que mencionaron así, claro, condensando todo, vese así un pouco o que prioriza, en que sexa así como moi xeral, ves o que prioriza o partido. Foi o único que puxo cousas de dereitos LGBT, sí, que puxen así moi señor. Que a ver, que tampouco non é o primordial para o mundo, porque, bueno, a ver, home, tampouco non hai unha situación idónea para o colectivo, pero tampouco non che tiran pedras pola rúa. Xeralmente, vamos. Hai xente que sí. É verdad, e antes de ter este spot do BNG tiñan posto un... Fixeron un documental, un mini documental, como que 15 minutos, 16, algo así, con xente en plan falando así de sus experiencias e tal, non sei que pareceme que está bastante mellor que solo quedarte como nun spot, que ao final, a ver, está ben, porque tens que poñer algo, pero que non condensa moito o que quere facer. Gústame pensar que aquí vamos ser capaces de facer que isto medre. Si, hai cousas que creo que non van ser iguais, que sí que nos marcaron a todos, non? Ben, unha señora así, unha chavala así nova, emprendedora... Tengo 3 anos, vivo aquí na Bandeira, que pertence ao Concello de Silleda. Ten así nai e tal, movemo, bonito... Unha nena de 7 anos, nai solteira, atendes o mellor que podes... O bebé máis chuso da Galiza estar aquí, o bebé máis chuso da Galiza que é Maru. Eu chamome Miguel e son médico de familia en Muros. Así xente xoven, tal, así que é médico, que sempre está moi ben visto, así é xente que é médico, un bebé moi chuso, tal, bueno, está así, creo que é boa escolla de persoaxes para o documental, é así. Moi intenso, moitas horas de traballo, moitas dúbidas, moito medo. A saúde mental, no? Da capacidade de resistencia da xente. Saúde mental, importancia da xente que dos cuidados. Deixando así entrever o das residencias, que son 80, creo que 80% das residencias en Galicia son privadas. E foron o maior foco de coronavirus de toda a Galicia, é así, por algo será, porque os negocios privados son negocios. Teño unha pequena explotación de horta. Un señor que é agricultor, tamén está moi ben. Falamos dun par de hectáreas como moito, que é o máis alto de producción. Durante a pandemia, aquí no rural, e a nosa vida, sobre... Para que fala da sanidade pública, da importancia desta, non só os señores en plan así maiores, que sempre cheira bastante, en plan rollo así señor, rollo Feijó e cosas así. Para defendelo, para reforzalo, pois poucos momentos mellores imos a topar. Do necesario que é defender os servizos públicos, non? En este caso a sanidade pública como un puntal do bienestar. O de sistema no que vivimos é piramidal. Pois, en fin, ven o sistema piramidal, tal, que a base é que sustenta todo. É o sustento do demais. Para que expolen todo o cato internacional e multinacionais, tamén está ben, fases fincapé. Quedar todo libre para que expolen cato multinacionais todo, en lumes, en emigración. A min o que me gustaría para o futuro, sobre todo, é que se a miña filla quere quedar en Galicia, e quere traballar en Galicia, que teña oportunidade, porque eu son dunha xeración... A emigración imposta, tal, que non é ninguna escolla... Bueno, pois iso. Bueno, está ben, o documental está ben, a escolla de persoaxes e así de relatos está moi ben, e casa moi ben co ambiente de hoxendía e co ambiente xeracional que nós vivimos. Creo que moitas veces o BNG anteriormente como que pecaba moito de intentar impoñer como unha axenda que realmente xente non está conectada con iso, como por exemplo cando pediron a P9, pois eso está moi ben, porque a xente afecta directamente, claro, a xente conecta con iso moi ben, pero por exemplo, os xulgados de violencia de xénero, obviamente, son super necesarios e está moi ben que os haxa aquí para que non pasen as atrocidades que pasan sempre cos casos de violencia de xénero, con moitos xuíces que, a saber o que din. Pero claro, moita xente ni siquiera sabe que existen. Ah, e por último vamos a mirar o do PP de Gá.
que este vin un cacho e xa me dou un pouco medio volta. Unha praza de toros, xa me dirás ti a quen lle importan os toros na Gallecia. Apa, eses toritos, motas penas que non haber torito ningún, bandeira de España en primeiro plano e a da Gallecia ali no fondo medio agachada e destellida. Prioridades. Rúas ou prazas quedaron baleiras. Pero todo xunto. Subtítulos en español, porque claro, para os que non lo entiendan. O resto poñeno en gallego, pero aquí en español, para que los para porque aquí tamén falan español. Isto tamén é es España. O próximo 12 de xullo. Feijó, presidente, pero por que partido se presenta? Por que non pon o partido polo que se presenta? Feijó 20, pero que partido é? Preséntase por En Marea, que tamén é azul. Poña así, chavales, sí. Igual que hoxe, como primeiro día, e vamos a decir, sí, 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 Galicia, Galicia, Galicia. Nima, ese plano, para que puxemos ese plano? Ah, aí apareceu o PP, apareceu, xa se veu, xa sabemos que é do PP, así. Bueno, a ver, está moi ben que se queira, obviamente, deslijar de imaxe do PP, porque todo o mundo sabe o PP, así, é a súa historia, así, recente, e a outra vez así de historia. De feito, no último vídeo que fixen falei así un pouco de Alianza Popular e do que fixeron así que a norma do gallego e así. Pero, a ver, non sei, é que é tan neutro, tan vago, é que tampouco non teñe nada máis que decir, porque... Obviamente, os recortes que fan sí que axudan así, en xeral, así, a súa macrosociedade, así, en plan de estamental, así que está arriba de todo, pero claro, para a xente, home, a ver, que recorde cantas camas hai menos de nos hospitais desde 2009, creo que era 1000 e pico, ou algo así, e cantos sanitarios máis, 1000 e pico tamén, menos que en 2009, non sei se a pobrexión, home, moito non medrou, pero algo sí que medrou, non sei por que hai menos presos de hospitais e menos sanitarios, hoxendía que hai 12 anos, 1.300 menos postos de traballo na sanidade desde 2009. Que vos parece iso? Que casa un pouco, contrasta un pouco ca situación actual. Por que foi nas residencias privadas onde máis transmisión de coronavirus hubo? Porque é un negocio. É negocio, a vida da xente non é un negocio, non sei. Por que van quitar 400 camas de hospitais aínda máis despois das lesións? Por que o pasaron tanto? Por que non fan xa? A ver, son cousas que, a ver, nunca son... Non falan ben para o partido, vamos, non sei. O sea, que obviamente, claro, esta xente tamén é xente, a ver, que obviamente temos os intereses persoais, pero non creo que queira destruir a súa nación ou a súa comunidade autónoma. Pero claro, ao final, pois, non sei, que é o que privas, que é o que estás pensando que a xente, por que todo o puto mundo se pira de aquí? Pois non sei. Preguntas que hai que facer. Espero que vos gustara isto. Fíxeno así, con moito agarimo. Juntaba a min moto, selección, se é así. Hai que ir votar dentro de pouco. Bueno, es que queiren, non é así obligatorio. De feito, seguro que obviamente que habrá moita xente que non vaya. Pero, iso, espero que vos gustara así esta análise. Comede moita froita. Tede cuidado de non coller coronavirus.